Marcos Pardo é un apaixoado da paisaxe galega. Canto máis misteriosa, mellor. E por iso, Santa Mariña de Augasanta é un dos escenarios da súa primeira novela, Luz, un camiño truncado, que presenta este xoves ás 8:30 da tarde no Liceo, nun evento musicado por Mari Carmen González e Xavier Vaz. Conducirá a cita Ramón Blanco Fortes. Hoxe ofreceu aos medios unha previa do que será o xoves para todo o público. É unha historia en la que me desnudo, desnudo mi forma de pensar, arropada pues, por los protagonistas, personajes de esta historia de Luz, un camino truncado. Luz es un título que escogí jugando con lo que es la luz de esta vida, en esos momentos de oscuridad que se atraviesan y que a veces pues, nos podemos perder sin saber dónde estará aquello que necesitamos, ese oxígeno, esa liberación, ¿no?, espiritual. Y por supuesto es el nombre de la protagonista, ¿no? Luz é a súa protagonista, unha rapaza que vive nunha vila e a súa vida preséntase aparentemente monótona. De pronto, truncase o camiño a partir dun personaxe, que fai que a súa vida cambie e empeza a ver unha cadea de fatalidades que fan que se dirixa por un camiño de vinganza. Ela fai todo o posible por recuperar a esperanza perdida.